Comezo a sesión plenaria ordinaria. Vamos co primeiro punto da orde do día, que a aprobación se procede dos borradores das actas dos seguintes sesións. En primeiro lugar, a sesión ordinaria do 5 de 10 de 2018. Algún comentario con respecto a esta acta? Votos a favor da acta? Votos en contra? Abstencións? A segunda é da sesión extraordinaria do 11 de 10 de 2018. Perdón, sí, do 11 de 10 de 2018. Votamos. Votos a favor? En contra? Abstencións? Por último, a sesión extraordinaria urxente do 19 de 10 de 2018. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben. O segundo punto do orde do día é a aprobación se procede do REC número 10/2018, que, como expliquei na Comisión de Seguimento e Control, pertence a unhas facturas de Telefónica que van relatadas a continuación, e os acordos son os seguintes. Primeiro, aprobar por reconhecimento judicial de créditos número 10/2018 os documentos justificativos de gasto que se indican no expediente. Aplicar os pagos pendentes de aplicación correspondentes aos gastos indicados, a aplicación orzamentaria señalada, coa imputación da súa autorización, disposición, liquidación, ordenación do pago e pago material en formalización, co saldo do pago pendente de aplicación correspondente. É dicir, falta aplicalos a contabilidade, como xa expliquei antes, porque xa están efectuados. Dar conta do presente acordo de intervención, Tesorería e Departamento Contable para a súa tramitación e efectos oportunos. A cuantía é de 6.967,45. Alguna aportación? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Procedimento de esta aprobación, igual que a Francia. Sí. Posición pública, refiro. No, eso non es otra. Xa para que son super pregunta. O terceiro punto da orde do día é a aprobación se procede do REC número 11/2018. Isto se refire, este ano temos o presuposto que está acabando, agora estamos xa ca elaboración do 29, que trairemos un pleno extraordinario no mes de decembro, a principios, e intentaremos xunto co convenio dos traballadores. E entonces, como non tiñamos este ano, temos o presuposto prorrogado, o capítulo 6 non se prorroga e hai que facer as modificacións correspondentes. E é o reconhecimento judicial de crédito para esas inversións que antes enumerei na comisión que precedeu ao pleno, que é un ordenador, un monitor de instalación, un frigorífico pequeno para repoñer o antigo do Concello, e dous teléfonos móviles. Os importes son os teléfonos 25 euros un, 79 outro, 219 euros o frigorífico e 1128,93 o ordenador, monitor e instalación. En total, 1451,93. O seu acordo é aprobar, dispor a recoñecer as obrigas por reconhecimento extrajudicial de crédito número 11/2018 dos documentos justificativos de gasto anteriormente indicados. Segundo, ordenar o pago dos justificantes de gasto relacionados, segundo a disposición da Tesorería. Terceiro, dar conta do presente acordo de intervención, Tesorería e Departamento Contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? O terceiro, perdón, o cuarto punto do orde do día é a moción, que se queren a facemos conxunta como a declaración, como unha moción conxunta de todos os grupos, con motivo do Día Internacional da Eliminación de Violencia contra a Muller. Vamos a dar paso a leela e despois tomamos a decisión
Eu teño unha para presentar urgente tamén sobre o mesmo. Esta non é urgente, esta vai dentro da Xa sei, orde do día. O dos urxentes... Non, pero quero dicir que Vale, vou incidir no mismo. Vale, entón, diferentes entón, non? Pasa a vostede dar a lectura da moción? Sí. O Grupo Municipal Popular no Concello de Lousame, conforme ao previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, presenta ante o Pleno da Corporación Municipal a seguinte moción. Exposición de motivos. A eliminación da violencia contra as mulleres é un reto de toda a sociedade. Unha tarefa conxunta que require unha actuación unitaria e a máxima coordinación, colaboración e cooperación, sempre desde o respecto ao réxime de distribución competencial en todas as accións que se desenvolvan, posto que o traballo que se realiza para conseguir a súa erradicación implica a multitude de axentes, tanto desde o sector público como desde o privado. Para iso necesitase un consenso institucional, político e social, que mostre fisuras o compromiso de todas as institucións coa sociedade galega para alcanzar os acordos que permitan avanzar na erradicación da violencia contra as mulleres. Combater calquera forma de violencia de xénero, violencia física, psicolóxica, económica, sexual, abusos sexuais, acoso sexual e a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente debe ser unha cuestión de Estado, xa que a violencia contra a muller constitúe unha violación dos dereitos humanos e as liberdades fundamentais. Así o exixe a sociedade no seu conxunto, xa que nesta materia só se conseguen avances se hai un compromiso de todos os sectores políticos e sociais para poñer na axenda, como un asunto prioritario, a loita contra todas as formas de violencia cara as mulleres, conscientes de que se trata dunha cuestión que nos afecta como sociedade e como país, e da que depende o futuro da nosa convivencia. É unha tarefa que require unha actuación unitaria de todas as forzas políticas e da cidadanía, polo que é necesario seguir traballando na senda da máxima coordinación, colaboración e cooperación entre todos e todas, e seguir concienciando a sociedade da necesidade de rematar con esta lacra para entre todos erradicar completamente a violencia de xénero. A concienciación social foi e é esencial para erradicar o problema, por iso a necesidade de alcanzar acordos. Nos últimos anos tense producido notables avances neste eido, pero hai que seguir traballando e acabar con calquera forma de violencia exercida contra a muller, coa posta en marcha de leis e medidas para combatela. Entre estas medidas xa postas en marcha están a aprobación da Lei Orgánica 1/2004, do 28 de decembro, de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, a Lei 11/2017, do 27 de xullo, No, 2007. 2007, perdón, do 27 de xullo, Galega para a Prevención e o Tratamento Integral da Violencia de Xénero, e o Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero, que supuso un gran avance na unión de partidos políticos, administracións, institucións e organizacións na formulación de medidas para a erradicación da violencia de xénero. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Popular do Concello de Lousame solicita do Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno do Estado a incrementar os fondos destinados ao cumprimento do Pacto de Estado en materia de violencia de xénero, que están asignados aos concellos para programas dirixidos á erradicación da violencia de xénero. 2. Instar a Xunta de Galicia a incrementar os orzamentos destinados aos concellos para programas dirixidos á erradicación da violencia de xénero. 3. Instar ao Concello de Lousame a creación dunha comisión interdepartamental municipal para o seguimento da aplicación das actuacións contra a violencia de xénero, así como aferirse ás campañas que a Xunta de Galicia, en colaboración coa FEGAM, pon a disposición dos concellos. Ese punto terceiro non está incluído no que mandamos porque como xa se está facendo no Concello non o incluímos porque xa o estamos a facer, porque para instar a que o que xa estamos a facer xa saben que xa está constituída a mesa contra a violencia de xénero fai un ano. Sí. Se celebrouse a última, bueno. Sí, un gran tras 9 de novembro. Moi ben, pero que sobe que viernes o de novembro, por iso non poñemos o terceiro, por iso non foi enviada nesta, se eliminou de aí, non? Como acaban de ver, creo que é unha moción na que todos, creo, na que pedimos a aplicación de todos e que o que busca colaboración, coordinación, sumarse e que todos os esfuerzos son poucos para lograr o objetivo que se pretende. Nós non temos ningún inconveniente en cambiar a moción como do Grupo Popular e poñera de toda a corporación. Pero eso é o que vostedes decidan. Quen se quere sumar ou se solamente presentamos como Grupo Popular. Alguna cousa que... O único, vamos a ver, eu podo de partida decir o que pide a nosa moción, se é que entra, podemos
facer unha traducción e bueno, que podo ler o que nos pedimos. Os acordos. As transaccións que vostede propón para incluir nesta moción. Escoitamos e decidimos se aceptamos e se non votamos aparte, ou se non tamén a retiro, porque eu non son partidario, porque todos os anos teremos a mesma moción e todos os anos estamos con o mesmo tema. Eu me parece que, sí, bueno, pero que me parece que hai outras medidas máis eficaces que facer un chamamento como facemos agora aquí e é que repercuta na sociedade o que realmente hai que facer. Entón, bueno, como xudicialmente non se está facendo as cousas como debido, desde as administracións centrais non se está facendo as cousas como debido, vamos, eu considero que había que facer as cousas máis a pé de chan e non deixarnos mover por tanto papel e por tanta... Vale? Porque sí queda moi bonito sacar as fotos unha pancarta contra a violencia de xénero, pero despois efectivo, pois estamos vendo que non hai nada porque ainda fai pouco que seguimos machacando nas mulleres e, bueno, en menor medida nos rapaces, pero bueno. Vamos a ver. É un tema sensible, eu creo que todos compartimos aquí que todos temos o mesmo objetivo, de que desaparezca, non? Sí. E radical, pero non é un traballo que se consiga en 2 días. Que se pode facer as cousas mellor? Sí. Que a nivel de protección das vítimas hai moitísimo que facer e mellorar? Sí. Que creemos que fundamentalmente a educación das que van a ser dentro de 2 días as persoas que rixan o país é fundamental desde pequenos. Creo que é onde temos que educar para o fracaso, para que che digan un non e o aceptes, para a frustración. A educación para a frustración creo que é fundamental. Creo que a todos os niveis, e ese tamén, hai que aceptar un non por resposta e hai que aceptar a individualidade da outra persoa, e por eso creo que hai que invertir moitísimo na educación e para facer campañas educativas, para formar xente especial en chegar a eses estamentos, pois hai que tamén facer, non tanto, unha pequena inversión que chegue a eses campos da sociedade e tamén que protexa as vítimas, que as vítimas non é, aparte de a muller, pois agora os menores estamos vendo que é terrible o que sucede, non? Aí se detecta, por iso eu creo que se a Constitución da Mesa contra a Violencia de Xénero se toma en serio, como creo que se tomou, e non é porque intente botar ningún tipo de flor, digo a todos os que están representados nela, de feito a subdelegación do goberno non lo fixo saber, que se estaba a traballar ben, estiveron aquí nesta reunión, que veñen os representantes, e se están colaborando para detectar, tanto no centro de saúde, como no centro educativo, como os axentes da orde que se dedican, son especialistas contra a violencia de xénero no seu departamento e o centro educativo tamén está presente, os que teñen que estar na mesa de contra a violencia, de traballadores sociales, e todos eles son os que poden detectar, promover actividades que repercutan en que se aminoren esas conductas que poden levar a ese tipo de violencia, que non sempre, nos grados máximos, antes hai os grados menores que se van incrementando e aparecen se non se corrixen, os que son incipientes e que nos pasan desapercibidos e a veces nos mesmos os escoitamos e non os percibimos, a que os detecten os rapaces para que non nos afecten como normais, pode evitar que mañá nos seus fogares iso se este multiplicado exponencialmente. Entón, eu creo que aí hai que invertir, hai que corrixir moitas cousas que están a pasar, como vostede di, a nivel de protección da xustiza, e que ten que haber, pois, técnicos que estudien como facelo e como proteger a vítima, e como, pois, a mellor, cando se di que hai que ter localizado o agresor, pois non é ninguna persecución contra ninguén, sino que creo que é o que hai que ter localizado, porque é o que está delinquindo e actuando con violencia.
Nos presentamos esta moción, si quere Eu digo, mire, incluir algún punto de acordo. eu Nos só- o que facemos é reclamar ao Estado e reclamar a Administración Autonómica. Claro, E os dous eu referente a eso, legislen e colaboren e Eu- doten de recursos para facer políticas contra a violencia que sexan efectivas e Eu con resultados estas- positivos. eu estas mocións generalistas, a verdad, vou ser sincero, que non me enchen, me din moita cousa, sea do tema que sea, vale? Eu prefiero caixar que se circunscriba un pouquinho máis, porque hai materias no Concello dedicadas mismo nesta historia ou parecida. Entón, bueno, eu único que vou dos 4 puntos, dos 5 puntos que me dicen, é o único que hai un punto que eu vexo que, digamos, que pode entrar dentro de todo este tema, que é que o Goberno continue impulsando as medidas recollidas no Pacto do Estado, porque é un pacto que se fixo xeérico, e nos ámbitos, sobre todo, educativo, social, xurídico, económico, de protección e de concienciación e sensibilización social. Punto. Nada máis. Referente ao que se está facendo, pois sí, desde que cambiou o goberno para ben ou para mal, para ben de algúns e para mal de outros, pois, bueno, neste motivo, pois hubo unha serie de actuacións que se fixeron e, bueno, pois, que se siga nese sentido. De feito, xa se transferiron os cartos ás administracións autonómicas e, bueno, pois, habrá que coller e, sobre todo, incidir no tema educativo, que para min é a madre de todas as guerras. Ben, aparte, non vamos a entrar no debate, que eu creo que ese sí que temos aquí que evitar, estamos de acordo no fondo, e o que transfire, o que aporta cada un, podíamos enamorar cada un a que cantidad por habitante de cada concello, que son, pues, creo que 0,26, e logo que aporta a autonomía nosa, non vamos a entrar aí. Nós vamos a entrar, creo que se está facendo un esforzo importante, creo que nunca é suficiente. En canto, eu vou a recoller ese punto 3, porque se nos vale para estar de acordo neste punto, pues, nos dá exactamente igual, aínda que creo que está recollido no primeiro, que di instar ao Goberno do Estado a incrementar os fondos destinados ao cumprimento do Pacto de Estado. Pero recollemos o terceiro. Se non mo quere dictar, eu llega a secretaria que yo pase despois. Eu paso igual. Está aí, que o punto 1. Este, non? Incluído aquí. Ben. Un apuntamento. Son máis da idea do compañero. Eu incluiría un punto que se referise á creación de grupos de apoio social, que máis a marxe de invertir en que sexa máis que sea unha rede social de apoio. Iso que lle pide? Iso que lle pide? Que forme parte da moción. Xa, pero na O moción... Consello, neste caso. Aquí, a quen insta iso? Estaría o Consello, porque sería localizado nesta zona, sería algo real. A ver, instar, si, eu logo te explico tamén o que se fixo neste sentido, é un tema delicado. Instar ao Concello A creación dunha rede de apoio social. con que finalidade? Pois de prestar axuda a quen sexa preciso. Contra a violencia de xénero, as vítimas. Claro, evidentemente. A caso de poner en contacto, sensibilidade neste tema, vamos, diversos ámbitos. E sen que sexa necesario ningún aporte económico ou ninguna administración. Ou sen que sexa xente a que se apoie mutuamente neste tema. Vale, eu entendo a filosofía de fondo desta historia e de aí. É a maior do resto, pero si non vai en contra de ningún dos puntos. Sí, no, xa sei que non é.
incluso se fixo un ano nun programa, creo que era a Universidade de Dereito, se fixo, este Concello intentou facelo co de Noia, non puidera ser, ou sí, creo que foron os tres concellos. Fora o Concello de Noia, fora o Concello de Porto do Son e fora este Concello. Viñeron profesores da universidade, especialistas na materia, para facer traballos de mediación. E era xente, psicólogos, acostumbrados a tratar con ese tipo. É complicadísimo. Teña que ser xente experta porque é moi difícil e se facía fora de horarios de atención ao público para que tivesen toda a intimidade posible, que fora fácil. É moi difícil chegar a... Neste tema, non noutros. Neste tema é moi difícil chegar que se confese, que xa é difícil que se denuncie, que se confese a vecindade este tipo de situacións. Non falo da confesión, eu falo de que xa pide axuda. Como, perdón? Eu falo de que xa pide axuda, que está xa dentro dun programa de protección, que teña unha... que haxa apoio social. Vostedes saben que está o CIN, que hai un servicio experto, de feito, os profesionais que están, que non están neste concello, pero é igual. No, pero que necesitan apoio legal, necesitan apoio para a súa subsistencia, para decir que tipo de axudas teñen, para decir como encauzar os menores, e están facendo un gran traballo. Nos dependemos de un proxecto da muller, no fin, do outro concello, están indo ali, e toda a xente, incluso non ten por que ser solamente, recentemente hai un caso de menores que non está, pois a súa análise non está, pero había un caso anterior pois non fácil e encantados, e era difícil de salvar a situación e o apoio do xurídico, mas o apoio das outras persoas, quero dicir que certo tacto, non é un apoio social, a educadora familiar para outros campos si pode poñer este coñecemento de apoio social, decir como detectar, reconducir. Creo que todos teñen que, aquí, os especialistas da materia teñen moitísimo que decir. Ademais de que pode haber un apoio social. Que é o que me refiro, que non é quitar o resto, é que a maiores que se... Vale, no que nos interesa neste tema é que todos temos que estar con o goberno de Calo. Nos incluímos este punto, e que non vai a nome do Grupo Popular, sino que vai a nome de toda a corporación do Concello de Lousame. Votos a favor? Leo, eu que puxen? Non sei na cabeza, non? Votámoslo, pero vamos a... No, pero instar ao Concello de Lousame a creación dunha rede de apoio social ás vítimas de violencia de xénero. Non chamar diría vítimas de todo tipo de violencia. Isto se chama... Pero, hoxe, é por iso, é que esta moción... Se pretende facer un tipo de rede dese tipo, pois quero dicir que podría incluir a calquera tipo de violencia. Eu entendo perfectamente, pero que dentro da moción que hoxe, que o título é Día Internacional contra a Violencia de Xénero, pois temos que encauzar hacia aí. Non? Porque se non... Carai, quero dicir, a Porque a moción é sobre eso. Estaría tamén dentro dese que sería máis amplio, pero se non é excluinte. Vale, é diferente. Non podemos ter unha charla, é diferente. Con connotacións distintas, como de que hemos visto con deteccións distintas, son moi diferentes. Digo non porque eu sea unha coñecedora, senón por asistir a charlas e de xente experta na materia durante moitísimos anos e ten connotacións totalmente diferentes da outra violencia. Sigue sendo violencia, pero debe ter un tratamento independizado e aparte. Incluso o grupo social que atenda ten que ser un grupo social que teña tamén unha formación previa de como tratar eses casos. Ben, grazas por a colaboración en nome de todas as víctimas e de toda a sociedade. O punto número 5 é a acción de conta das resolucións da alcaldía do número 459 e 601. Estemos efectos. Logo, o punto número 6, mocións por razóns de urxencia. Eu teño, non sei se eu teño... Non vejo nada. Vale, ben. Lea os acordos e votamos a urxencia.
Proponse ao plenario da Corporación Municipal de Lousame adoptar os seguintes acordos. A proposta é proposta de acordo sobre a difusión das convocatorias de plenos nas redes sociais. Ponto 1. Acórdase que as convocatorias de sesións plenarias da Corporación e outros órganos que permitan a participación veciñal sexan publicadas nas contas oficiais de redes sociais do Concello de Lousame, de xeito simultáneo ao seu inserto no tabuleiro de anuncios. Punto 2. Que as mesmas convocatorias sexan inseridas do mesmo xeito na página web oficial do Concello de Lousame. Explico. Non vamos a votar ao SEM e vou a decir por qué. Non, porque xa está. Se vostede entra agora mesmo en transparencia na página web, vai haber colgadas os acordos plenarios, as convocatorias incluída esta mesma, e lle digo porque non estaba antes. Eso, a secretaria non estaba, non había, e tomou posesión e está pouco a pouco según pode indo facendo porque leva un traballo de elaboración, de recopilación e de mandalos. Desde que datas se puxeron de todo este ano, non? Sí, non está xusto en transparencia, está nunha parte da web que se chama publicacións. Non hai aí unha parte que é plenos, está subdividida en acordos plenarios, en ordes do día. Entonces aí están as convocatorias. Que complicado, non hai un xeito máis que sexa máis visual na máis entrar na página do Concello? Así porque é moi rebuscado, non? No, pero non era buscado, é dicir, a página web, esta página web, a última, creo que, bueno, non son quen de valorala, pero creo que está bastante ben. Si eu que quería dende o inicio era cumplir con todo eso, foi imposible, non había que elaborarse e mandase a documentación en tempo e forma aí, que nos fai o mantemento da página, pois tamén ten que facer un traballo, nos mandamos e son eles os que os teñen que ir metendo dentro dos apartados correspondientes, aparte de crear os apartados, que subo que crear de novo, según as indicacións da secretaria, que non é fácil chegar, pois eu volverei a mirar, mirarei se é intuitivo, se non é, faremos todo o posible porque eu sei xa o indicar onde está. Creo que o fixeron e o colocaron tal cual está en casi todos as páginas web que funcionan mellor, pero todo é mellorable, o cual se non é intuitivo, o miraremos, se creo está aí. As convocatorias dos plenos creo que se non se mandan, pois se poden poñer cando son as convocatorias dos plenos, no tablón de anuncios está. Creo que ten transparencia absoluta. Non fala de transparencia, falábamos de publicitalo nas redes sociais porque era no tabuleiro onde estaba. Pois iso os mil que xa está. Sí. E nas redes, e aparte volveremos a mirar se o está. Nas redes non, digo, publicado, se pode facer en todos, en Facebook, pois se pode, ningún problema. Nos supoñemos, empezamos con a transparencia. Pois non temos ningún problema. Pois a moción trata de eso, pero xa estamos, a ver, porque todo eso estamos a facer, está no tablón de anuncios. Mandar a documentación para que publique, ten a convocatoria de pleno a persoa que se encarga de pasar os contidos aí, sin ningún problema. E a transparencia xa o está facendo, xa nós temos o máximo interés. Por iso non é que non consideramos importante, é que o é, pero xa o estamos a facer. E poñeremos máis interés, miraremos se non é intuitivo, mirarei no contentemento dende a casa, para ver se é fácil de entrar ou se hai que indicarlle a quen leva a página web que mellore ese acceso, sin ningún tipo de problema. E se irán incluindo cousas según vayamos podendo, procurarse o orzamento, procurarse a conta xeral, procurarse todos os documentos que ven porque están aquí e son para consultar e os pode consultar quen queira, sin ningún tipo de problema. Teño outra moción aquí. Sí, pero vamos a votar a ausencia. Xa en derecho manifestamos votos a favor da ausencia e votos en contra da ausencia. Votos a favor, nós votamos, o Grupo Popular vai votar en contra da ausencia porque xa o está a facer. Estamos de acordo en que iso é importante, por iso ti levantaste a man e estás de acordo, nós tamén, pero xa o estamos a facer. Se todo o mundo ten... Non acabo de perderme. Levantou a man votando a favor e